Un dos motivos de decidir abordar os sistemas de musido para grandes rebaños neste ano nas jornadas foi precisamente a erupción do sistema batch milking, o ordeño por lotes, como alternativa para eses grandes rebaños. En Galicia o primeiro que se instalou, o cuarto de España en realidad, foi o que instalou a gandeiría pastora de Musía. Cristóbal Touriñán, que é un dos propietarios, co seu pai, ca familia, virá a falar e a explicar os porqués, os pros, contras que os decidiron a instalar este sistema de ordeño. Levará nese momento 4 ou 5 meses musindo, están arrancando e ainda están comprobando como vai o sistema, pero falará da súa experiencia co sistema nestes meses que leva hasta este momento.